Que me tocou un papel que non tiña preparado, entón saludo sobre todo, non? Eu son Rocío Fraga, son a Conselleira de Igualdade pola Marea Atlántica do Concello da Coruña e, bueno, creo que o primeiro igual é presentarnos, non? Facer así unha rondinha para presentarnos e logo, bueno, o que se trata sobre todo é de, como é un almorzo, pois como de falar así un pouco tranquilamente e distendidamente do que podemos ou podedes esperar cun suposto goberno de Marea na Xunta de Galicia ou que oposición podemos facer no caso que non vai acontecer, de que non gobernemos, que non gobernen os compañeros e compañeiras. Entón, si que nos presentamos e logo, bueno, si non soltades, intento lanzar eu algún tema candente. Sí. Bueno, son Mariano Fernández, son candidato. A ver, son pouco candidato, pero son candidato, sí, son pouco candidato porque ten que haber unha catástrofe de proporciones nucleares para que eu acabe no Parlamento galego, pero nunca se sabe. Bueno, estou aquí para explicarvos un pouco como foi a dinámica do programa, porque é complicado polos tempos. O que temos intención de facer e sobre todo a actitude coa que afrontamos todas as cuestións e nomeadamente a que nos ocupa hoxe, non? Porque penso que é importante, porque seguramente nos papéis, no propio programa, pois estea moi aberto, pouco concretado ou o que fose, non? E que sobre todo que vimos a escoitar, porque realmente o que queremos é que a política non se faga só dende os partidos, senón ao revés, non? Que hai que levar a política a xente. Entón, que a fagades vos, sobre todo, esa idea. Xa coloquei aí un speech, bueno, demasiado longo. Bueno, eu son Sara, a mí pasa igual que Mariano, de candidata, pero tamén tería que ocurrir unha catástrofe nuclear para que entrase. Tamén, como entremos, menudo marrón, María. Bueno, eu son de Arzúa, traballo en xestión da comunicación. Bueno, a verdade é que, como sabedes, o noso lema de campaña é un país xusto, non? E nós o que intentamos no programa, efectivamente, foi introducir medidas para que toda a ciudadanía galega se poida sentir cómoda e teña todos os dereitos dun xeito igualitario, non? E que todo o mundo poda desenvolver a súa vida coa máxima comodidade dentro da legalidade. Pois como dicía Mariano, o programa foi moi aberto e os almorzos están a facer para que a xente dos colectivos que sodes a que realmente sodes conscientes quero dicir, moitas veces se non falas coa xente, se non baixas abaixo, ti podes igual ser consciente dunha cousa, pero non darte conta de detalles que se non falas con esas persoas nunca vas ser capaz de coñecer. E esa é a finalidade dos nosos almorzos. Vamos. Sí, pero isto. Non che Bueno, super micro. É para os streaming. Sí, a mí recolle guai este micro. Sí. Bueno, yo soy Sonia de Casco. Nosotros estamos aquí porque, bueno, trabajamos un poco en estos temas, pero siempre de una manera un poco de apoyo más que de una forma protagonista, ¿no? Pero sí es cierto que llevamos ya muchos años teniendo relaciones con compañeros de otros grupos y que de alguna manera, pues, bueno, nos hemos ido implicando, ¿no? Vamos un poco en este sentido a remolque de lo que, bueno, otros compañeros de asociaciones específicas puedan tener que decir, pero que de lo que hemos hablado, desde luego Casco está absolutamente de acuerdo y absolutamente implicado. Pues yo soy Paris, soy de Vilagarcía de Arousa y soy vocal de Transforma. Y bueno, Transforma es la asociación que hemos creado hace poco, que seguramente Sara, que es la presidenta, la describirá mejor que yo, pero básicamente lo que vamos a intentar es luchar un poco por todos los derechos que necesitamos las personas transexuales. Y nada, a ver lo que podemos hacer con ayuda de Casco y de Arelas y... Casco, Arelas, sí. Ultreia. Ultreia y Alas. Sí. Y Alas, que somos las cinco asociaciones que estamos ahí detrás de, o colectivos metidos detrás de la ley, y a ver si va saliendo adelante. Pues yo soy Rebeca, compañera de Sonia de Casco, y básicamente suscribo todas las palabras que ha dicho ella. Bueno, yo soy Sara, la presidenta de Transforma, como bien dijo Paris, y nada, creamos hace poco la asociación porque vimos la necesidad de visibilizar que había gente trans luchando por sus derechos y bueno, eso estamos intentándolo, incluso ahora con unas medidas que hemos conseguido que aprueben varios partidos, entre ellos Marea, que estamos aquí, y agradecer personalmente también ese compromiso de Marea con este sentido, con el colectivo LGTBI, que poco a poco vemos que va avanzando, ¿no?, en este sentido. Pois abrimos así un pouco o enfoque hoxe, bueno, vou asumir un pouco que é o mesmo que intentamos levar desde a Marea Atlántica no Concello, non? Non se trata tan solo de falar exclusivamente das políticas LGTBI, sino un pouco vincular tamén pois a toda esa perspectiva un pouco interseccional, non? De que, polo que decía antes a compañeira Sara, o tema de si falamos dun país xusto, pois falamos de que a xustiza das persoas que estamos atravesadas por mil factores que nos fan sufrir discriminacións, precariedade, etc., pois, bueno, non simplemente o feito de pertencer a algunha das letras que conforman ese nome terrible que algunha vez os cuiravellas conseguiren que cambiemos. E deixemos de facer un abecedario con tanta letra e falaremos máis do contido de que é o que nos fai sufrir esas discriminacións e tal, non? Entón, bueno, o programa, como comentaban, se fixo como se fixo, con intención de que fose un programa aberto, e bueno, un pouco eu creo que contedes tamén esas 10 medidas das que temos o compromiso, que aparte de que, bueno, máis ou menos están incorporadas no programa, pois si o mellor deixalas claras, explicarnos un pouco en que consisten, non? Que eu creo que son, bueno, xa están moi traballadas, co cual sí que ven ben recollelas e bueno, xa que comentedes, bueno, o que se está facendo mal e mellorable ou o que se pode crear novo, que tamén é importante, non? Falábamos da lei que non está nin desenvolta nin dotada de orzamento que se fixo nos últimos anos. Que raro. Sí, como mínimo aplicala e dotala de contido de orzamento xa sería un paso importante, pero bueno, aínda así eu supoño que é mellorable e aí van un pouco as propostas que facíades. Sí, exactamente, porque esa lei a de 2014 foi moi boa de cara a galería, non? Pero realmente non está operativa nin o 50%, non? Nese sentido, en donde quedou bastante aí, si aprobamos isto, mira que avanzados estamos, pero que va. E despois estas 10 medidas básicas son principalmente porque, a ver, creemos que Galicia non é menos que as demais comunidades autónomas. Creemos que despois de que Valencia xa teña o borrador, este a punto de aprobar a súa lei de identidade de xénero, Madrid xa teña, creemos que era hora de Galicia, que no ano 2017 creemos que un plazo totalmente aceptable para aprobar a lei aquí, creemos que alargalo máis sería unha perda para a ciudadanía galega que non pode asumirse, non? Neste sentido. Realmente as medidas básicas o que comprometen é esa lei no 2017, vale? Porque é o principal. Realmente non quisemos entrar en medidas moi específicas, vale? Moi para que se poidera firmar por todos os partidos e poder aprobar, porque ao final o que queríamos era un consenso. Despois xa no tema do borrador xa se podería despois discutir, modificar ou o que fora necesario. O que sí temos moi claro, cando aprobamos isto, aparte xa pon consensuada co colectivo LGTBI galego, porque o que non vamos a aceptar é que se aprobe unha lei inferior a que se han aprobado noutras comunidades autónomas. Creo que é algo totalmente justificable, é algo totalmente lóxico, non? Despois, aquí o que incluye é unha carteira de servicios médicos que garantice a despatoloxización da transexualidade, porque é unha cousa moi importante, porque a veces nos sentimos como se estuviéramos encarceladas, como se fóramos personas aí totalmente apartes. Eu, por exemplo, personalmente eu teño que ir todos os meses ao meu psicólogo, ali a "hola, que tal?" e pouco máis. Nada máis. Entonces é como se tivera que ir a firmar á cárcel pouco menos, non? É obligatoriamente unha vez ao mes. Bueno, tema tamén de nos creemos que é necesario unha asistencia, unificar criterios, vale? Nos o que no, o que é increíble é que agora vayas ao médico de cabeceira e non sepa onde mandarche. Só podes entrar na Seguridade Social se coñeces unha persona que está dentro da Seguridade Social. Se coñeces unha persona trans que está dentro da Seguridade Social. Se non poden mandarse a calquera, que o que se vai facer é perder anos da túa vida. Eu coñezo unha muller trans. Bueno, que me veu co seu caso, que leva 4 anos nun psicólogo que o había mandado o médico de cabeceira e aínda nin había ido a endocrina nen nada. Simplemente llegaba e le dicía tonterías como: "Y testita, vestirte así, por qué me vienes con tacones tan altos ou por qué me vienes no sé qué?". Sabes, con ese tipo de comentarios nada apropiados, ¿no? En este sentido. A ver, son cosas que hay que intentar mejorar, porque lo que no puede ser es que en la seguridad social no sepan a dónde mandarte. Sabes, parecemos que somos aquí algo. Non hai un itinerario. Non, é que non hai nada, non hai nada centralizado neste sentido de en Coruña leva tal persoa, en Ourense tal persoa, non, é que aquí é ou te buscas a vida ou é imposible. Mas polo que comentas, tampouco nin sequera son persoas cunha especialidade nesas cuestións, non? Quero dicir, non teñen unha formación específica para eso. Exactamente. O que pasa que, por exemplo, aquí en Coruña leva, por exemplo, o tema psicolóxico, que queremos quitar o tema de especialización, pero, por exemplo, aquí o leva un psicólogo, se leva ese psicólogo non hai problema, porque aparte temos sorte nese sentido, aquí en Coruña temos un psicólogo e un endocrino que funcionan bastante ben neste sentido, se vas a ese psicólogo, xa che manda endocrina que tes que ir e non tes ningún problema co tratamento e demais. Que pasa? Que hai noutras comunidades que non funciona así, e o psicólogo que está encargado ou encargada non é tan factible como o que hai aquí na Coruña. Neste sentido, eso que non pode ser, hai que unificar criterios. Eu sei de xente que está indo ao psicólogo que lle están facendo un test de inteligencia. Eso, non sei se agora eres máis muller ou máis home por ser máis ou menos inteligente. É unha cousiña un poquiño descabellada, non? Eu penso. Y no solo el test de inteligencia, también el test que hay propiamente dicho ya para la transexualidad, que te hace preguntas como si te gustan los coches o si te gusta cocinar. Sí, en ese sentido, sí, no puedes ser, tienes que ser del estereotipo de ellos piensan que eres, ¿sabes? Es decir, si tú eres una mujer trans, tienes que ser del estereotipo que ellos piensan que eres. Y si no eres así, es que no debes de ser trans. Tienes que ser de tal, exactamente. Y por supuesto, si eres una mujer trans, te tienen que gustar los hombres, etcétera. Entonces, ese tipo de cosas que vienen dadas por el tema de la patología trans y vienen dadas por el desconocimiento sobre la transexualidad y vienen dadas también, pues, porque la gente cis, que es la que opina y la que da sus ideas, porque es la que controla todo, nos dice a las personas trans cómo tenemos que vivir esta experiencia, cómo tiene que ser, nos dice cómo tenemos que ser y eso tampoco se puede permitir. Y todo eso viene dado únicamente por el tema de la patologización. Simplemente por eso. Si nosotras o nosotros no apareciéramos en el libro de enfermedades mentales, podríamos autodeterminarnos como seres humanos. Que es, yo creo, que un derecho básico que todo ser humano debería tener. Totalmente de acuerdo nese sentido. Y respecto a lo de la centralización y tal, sí que hay en cierta manera una centralización, lo que pasa es que no es a nivel gallega. Lo más parecido que te pueden hacer es que de Galicia te manden a la UTIG de Málaga. Sí, bueno, pero de eso iba a hablar yo ahora en ese sentido, porque, a ver, lo que no puede ser, por ejemplo, lo que está pasando ahora, que como el porcentaje de mujeres trans que hay y que se quieran operar, que estamos hablando de que no llegaría ni al 0,5% de la población, o sea, el 0,5% de la población gallega, porque no llegaría al 1% de personas trans que se quieren operar, les mandan a Málaga si hay una lista de espera de 10 años. 10 años. De esos 10 años incluso te pueden parar el tratamiento. Llegar allí, te paran el tratamiento y tienes que volverte y puedes decidir. Aquí vuelves a pedir a tu endocrina que vuelves a empezar el tratamiento, pero te arriesgas a que en Málaga no te operen. El problema de Málaga es que todas las comunidades que no tienen una ley de identidad de género mandan allí a todas las personas, ¿vale? Entonces el problema es que ahora mismo somos números y ganado, porque muchas comunidades, no digo que Galicia no, pero muchas comunidades no pagaron y entonces fue todo como un descontrol, un descuadre de presupuestos y entonces fue todo que ahora ya somos números, nos quieren largar rápido, no sé si se pueden evitar, es decir, ya no somos personas, ya les da igual si quedamos bien, si quedamos mal, el porcentaje de quedar bien en Málaga ahora mismo es terrible en este sentido y son cosas que no podemos admitir, no podemos admitir y viendo otras alternativas. Por eso es tan necesaria una ley de identidad de género que regule realmente, porque es que además no tienes otra posibilidad, porque hay unidad de identidad de género en Madrid, ahora mismo se está reestructurando por la ley de identidad de género que hicieron, que aprobó Madrid en este 2016, en marzo, creo, no, marzo, abril aproximadamente. Y entonces gracias a eso se está reestructurando. ¿Por qué? Porque el problema de las UTIG No es la SUTIG en sí, la idea está bien, es decir, tener un sitio centralizado donde, por ejemplo, ponemos aquí, ayude na formación, realización de listaxes de profesionais, porque é o que estamos falando, o que non pode ser é que todos ali metidos. É dicir, un endocrino pode estar perfectamente donde, sabes, no hospital, por exemplo, como vamos agora neste sentido, ou donde despache, pero, por exemplo, cando é unha operación, pois o mellor sí, sabes? Aí sí poder ir nese sentido, pero non todo ali metido, pero sí que esa UTIG regularice e unifique criterios, sabes? E teña un control de que cando un médico de cabeceira queda preguntar a donde ten que ir, lle sepan dicir a donde ten que ir, sabes? Unha persoa atrás, que non teña que estar buscándose a vida neste sentido. E que teña de depender caer en bo sitio ou en mal sitio. Exactamente. Ou encontrar outra persoa atrás que estea metida na Seguridade Social e lle pode decir como facer, eso que non pode ser. Y lo que tiene que haber también dentro de esa propia UTIG es voluntad por querer hacer las cosas bien, que es otra cosa que tampoco hay. Ahora mismo la UTIG de Málaga concretamente, precisamente bien, no es que esté haciendo las cosas y viene dado pues por su dirección, por sus profesionales, porque no tienen la voluntad de ayudar a las personas. Pero é o que estamos falando, esa xente o que lle pasou é queimouse de tal maneira que ahora simplemente xa non nos ven como personas, nos ven como números, nos ven como ganado, que vamos ali como que se quixéramos aproveitarnos deles neste sentido. Entonces o que queren é despacharnos e largarnos dali, lles dá igual que ben ou mal neste sentido. Ese é o problema desas personas, é o que está pasando e eso é o que non pode ser. Eso tiña que haber un control, o que non pode ser tamén é que cando vas a Málaga tiñas que volver a pasar por o tratamento psicológico, se teña que volver a diagnosticar a disforia, pode ser que ese psicólogo non che dé a disforia, é dicir, ti pode ter a disforia aquí e sen embargo vas ali e che di que non. E pasar pola endocrina outra vez, o que estábamos falando, que che para o tratamento, cando ti xa tes un tratamento, ti xa estás indo unha endocrina, pois o que sí, tes que ir ali, eso habría que chegar a un acordo de, vale, fas un preoperatorio e despois operatorio, que non pode ser todo isto que estamos facendo, perdendo tempo e demais, que é algo sin sentido. Neste sentido, e aparte, o que é, nos obrigan a ir a Málaga cando hai outras zonas máis cercas donde poder ir a operarse neste sentido. Por exemplo, Madrid. Hai moitos sitios máis neste sentido, e aparte, eu o que preciso é que se hai xente con bo porcentaxe de éxito neste tipo de operacións, porque é unha operación complicada, non vamos a enganar a ninguén, pero é unha operación complicada que aquí en Galicia temos eso de que hai moi bons ciruxáns. Entón, o que temos que facer é eses ciruxáns bons que de verdad queiran facer este tipo de operacións, mandalos a facer prácticas, sabes, chegar a un acordo de colaboración, mandalos a facer prácticas con estas persoas, para que aprendan este tipo de operacións, o que pasa cando hai complicacións, o que teñen que facer se pasa unhas cousas ou outras, e así preparalos para que o día de mañán si se poida operar aquí en Galicia, porque ahora mismo non é posible porque non hai un médico especializado que o faga aquí. Eso é o que pensamos neste sentido. Y otro tema con respecto a la UTIG y su sistema es que debido a la ley estatal de 2007, la que te obliga a tener 2 años de hormonación, Es totalmente inconstitucional esa ley. Sí, no, o sea, aparte de que esa ley, bueno, fuera un pequeño paso adelante en su época, pero que ahora obviamente es necesario modificarla o hacer una decente de cero. El problema que hay es que si, por ejemplo, una persona trans lleva un año de tratamiento, por ejemplo, por la sanidad privada, y por el motivo que sea tiene que pasar la seguridad social y la mandan a la UTIG de Málaga, por ejemplo, ese año que lleva ya de tratamiento no les cuenta. Non cuenta. Les resetean el reloj a cero. Quiere decir que todo eso que ha pasado, que lleva haciendo, no le sirve de nada de cara a la ley para poder hacer su cambio de DNI, su cambio de género, etcétera, que son cosas muy importantes, porque debido al DNI se vulnera nuestra intimidad constantemente, o sea, día a día. Yo cada vez que tengo que ir a coger un tren, yo enseño mi documentación porque tengo cierto descuento y la foto que hay en esa documentación no se corresponde con mi persona, ni la foto, ni el nombre, ni el género. Y tengo que dar explicaciones de por qué soy quien soy, por qué visto como visto y qué hago allí si no soy la persona de la foto. Y eso no se puede, o sea, desde mi punto de vista es una vulneración de los derechos de las personas, pero descarada. Sí, en esa liña, a marxe do tema sanitario, que si queredes todavía quedan cosas pendentes, podemos volver. Claro, aparte do tema estrictamente médico, sanitario e todo o que decides, que outras, bueno, un pouco que o tamén tema hai DNI, o traballo que se pode facer tamén desde un colectivo máis amplio, non? Eu falaba De ese, pois desde a formación, non? Que outra das medidas que se falaba en É a concreto seguinte do tema medida. das forzas de seguridade, pero eu entendo que hai moita máis xente, como nos pasou no Concello, non? Todo o funcionariado que este con atención a xente, me refiro a médicos, enfermeiras, auxiliares administrativos, o sea, todo o mundo que ten contacto directo coa cidadanía debería de ter, non? Si non ten a sensibilidade xa propia de casa, polo menos unha formación ou unha capacidade de que non teñamos que pasar por ese tipo de cousas. Entón, bueno, tamén por avanzar máis alá do ámbito sanitario, que si quedaron cosas pendentes retomamos, pero bueno, tamén non, para non. ir ampliando. Podemos pasar, a ver, o que pasa que ahora como sacou o tema da lei de 2007, Perdón. Nada. Pois na lei de 2007 o problema ten un problema que é moi gracioso, porque se ti vas e lle dis a endocrina que non che queres hormonar porque é perigoso para a túa saúde, é verdad que é perigoso para a túa saúde, ao momento xa tes o cambio do DNI. Sin embargo, se ti decides hormonarte, estás 6 meses ou un ano hormonándote, non che dan ese DNI hasta esos 2 anos. Que pasa? Que por estar hormonándome 6 meses, un ano, son menos ou máis muller neste sentido? E aparte, que pasa? Que eu un ano de hormonación son menos muller que non decidiu hormonarse. É que é un sinsentido, e aparte, xa non incluir os menores nesa lei xa é pa poñela aparte, non? Por eso digo totalmente inconstitucional, que non hai nin por onde collela. O que pasa é que se aprobou daquela maneira, pero a min, por moito que fora moito según un éxito, a min no momento que restrinses que decides que parte de sociedade pode ter esos dereitos e que non, cando é un dereito de todos poder identificarse, eu creo que todo o mundo, toda persoa ten ese dereito de ter ese carné que a identifica ou identifica, non? Neste sentido, nós por ser trans non a temos. Ese dereito que todo o mundo ten, porque ao final cando falamos de dereitos, falamos que queremos os mesmos dereitos que teñen os demais, non queremos máis, queremos que se respeten os nosos dereitos, que non nos quitan simplemente por ser personas trans. Eso que non pode ser, sabes, neste sentido. E esa lei, por moito que digan que foi un éxito, para mí non foi un éxito, foi unha forma de cortar cousas que non pode ser, porque eso de 2 anos non sei a quen se lle ocorreu, nin por qué, pero eso nunca na vida se teria que haber aprobado. E non meter os menores tampouco foi algo totalmente equivocado. Pero por eso o do tema do 2007 viña por o tema da documentación identificativa e transitoria. Por eso vía moi parte que o cuarto punto é unha corta medida, porque eu estaba falando e me dicían: "Pero é que eso os estigmatizaría máis, ¿no? Porque sería que ya se enseñando ese carnet ya sabrían que sos trans". Pero no, yo pienso que es más estigmatizante enseñar un carnet que no te identifica, que tengas que explicar toda tu vida a personas que no conoces, a que enseñes un carné, que además le das la posibilidad que te llamen por ese nombre que aparece en el carné, que darle un carné que sí te identifica, que tiene tu nombre real y que se lo das y que aunque esa persona piense o no piense que eres trans, tú no tienes que dar ningún tipo de explicaciones. Pienso que es mucho más estigmatizante lo primero que esto segundo. Por eso es tan importante esta documentación transitoria. Y por eso lo vemos que tiene que ser una medida, porque además no es algo nuevo, no es un invento nuevo, se aprobó en Madrid, se aprobó en el País Vasco, lleva tiempo funcionando. Lo que entendemos que a nivel estatal no se puede arreglar ahora, porque tiene que ser por otras vías, pero entendemos que en términos de comunidad, mientras lo que sean organismos de la comunidad, todo tiene que estar incluido en ese sentido. Bueno, arreglar se pode arreglar. O que fai falla de sempre un poquinho, un chisquiño de vontade De vontade política, política neste sentido. Ademais é claramente unha restricción de dereitos fundamentais por unha cuestión técnica administrativa, quero dicir que cambiar os requisitos para cambiar un documento tampouco é unha cousa así como É que modificando esa lei gañamos moito nese sentido. Claro, pero é que Gañamos moito. Ganamos calidad de vida, muchísima calidad de vida. Esas cousiñas de sentido común, pero que non parece que non hai sentido común. Sí, parece que El pedimos un sentido mundo común en cando vamos a las pedir. altas esferas escasea en este aspecto. Despois o que falábamos da educación, o terceiro punto é a educación. Pensamos que é o máis importante neste sentido, porque hai que formar. Se non formas estás. condenada a repetir os mesmos errores sempre. Entonces, por exemplo, o que di a inclusión da diversidade sexual e de xénero nos currículos educativos, nos plans de convivencia dos centros e nos plans de estudo das universidades, para que xa dende as primeiras etapas da vida, é dicir, que xa desde pequenos e pequenas o vexan normal, xa vexan que é algo común, que non pasa nada, porque ao final moitas veces pasa que cando un menor trans sale a luz, a semana ou o mes, sale outra persona trans a luz do mesmo colexio, e simplemente é porque ve que non pasa nada por dar ese paso. Sabes que se pode dar ese paso, que non está obrigado a ocultarse, non? Neste sentido. Bueno, e tamén para previr así as situacións de acoso ou bullying que se dan nos centros educativos. Respecto a esto, yo creo que habría que hacer ahí un pequeño esfuerzo porque este punto concretamente está causando mogollón de problemas ahora mismo, concretamente en Colombia. Se está viniendo abajo el país a base de manifestaciones en pro y en contra. ¿De qué punto en concreto? El de la educación. ¿Por qué? Porque mogollón de instituciones, concretamente la religiosa, pues cogen esta intención de abrir las mentes y de educar en la diversidad, en el amor, en el cariño, etcétera, y lo tergiversan diciendo que lo que se pretende es, ¿cuál es la palabra? Adoctrinar a los niños. O sea, y esto es una cuestión ridícula, porque es ridículo. Tú a un niño no le vas a enseñar a ser homosexual, no le puedes enseñar a ser transexual. Eso es una estupidez como una casa. Y eso hay que hacérselo ver a la gente, porque el mayor problema de todo esto es el desconocimiento. Es el desconocimiento a todos los niveles. Si conseguimos que los niños lo vean como algo normal, eso quiere decir que todos estos problemas tienen ya fecha de caducidad. Cuando haya ese relevo generacional, todos estos problemas habrán desaparecido. Pero hay que hacerle a la gente que entienda que no pretendemos que los hijos de nadie sean gays, que los hijos de nadie se vuelvan transexuales. No, pretendemos que cada uno tenga la libertad de poder ser lo que es, sin tener miedo, sin tener dudas, sin tener presión en ningún sentido. Y eso es algo que es muy importante que la gente lo entienda. Porque estos días estoy empezando a ver que está empezando a pasar en Galicia concretamente lo mismo que empezó a pasar en Colombia con la plataforma esta Hazte Oír. Están recogiendo firmas y firmas y firmas en contra del plan que se está empezando a poner en práctica en Galicia respecto a la educación de género y de libertades sexuales en las aulas. Estamos hablando de primero y segundo de ESO, nada más. Elementaria y no sé qué, o sea, decir. Están hablando que si eso pone, o sea, que estamos quitándole derechos a los niños, porque todo niño tiene derecho a tener un padre y una madre, ese tipo de cuestiones que, o sea, Xa pasou nese momento con Educación para a Cidadanía Igual, que as exactamente unidades igual. Didácticas que falan de diversidade sexual eran como Dios mío. Anatema. Dios. Claro, bueno, eso tamén é un efecto secundario de ter unha boa parte da educación Sí, por en iso é mans de importante entidades educar e religiosas. formar para que a seguinte generación. A ver, claro, no caso latinoamericano é aínda peor porque hai confesiones que son terriblemente agresivas con este tema, pero agresivas ata a niveles de violencia física incluso. Pero sí, temos que entrar no século XXI. E, bueno, logo está a cuestión de que dá a sensación de que a dereita nunca adoctrina, non? Que sempre pretende adoctrinar a esquerda. E logo que, bueno, Eu tiña que rezar nun colexio público todas as mañás, pero Eu si non tamén. era adoctrinar, eh? Pero é que no Yo caso do tamén. Estado español incluso dá a impresión con esta última aprobación das reválidas e todo eso que cada vez camiñamos máis a unha educación máis centrada no modelo franquista e menos centrada nun modelo do século XXI. A mí me han dicho el otro día que ahora la religión vuelve a ser obligatoria, ¿eso es verdad? Que yo sepa, no, ¿no? No. Introduciron unha Creo que respecto a la LOGSE o algo así, a mí me han dicho que la religión Sí, hai pretenden que unha vuelva a ser modificación, Algo, eu pero, tamén algo escoitei, escucharon. pero tampouco non o Eu creo sei. que volve a ser evaluable, pero non me Sí, está eu non creo me que Sí, que vuelve a que es ser evaluable, sí, evaluable. pero me dijeron textualmente obligatorio. Yo cuando me dijeron eso, a mí los ojos se me Sempre tes abrían unha como segunda platos. alternativa. Porque, a ver, Bueno, solo a faltaba. liberdade religiosa hai que garantila. Sempre É mismo, unha das partes de segunda. liberdade religiosa é que non ter ningunha. Claro, é que No, pero yo sí pienso que en este punto, al margen de lo que son todos los puntos concretos, ¿no? Ya de, pues eso, sanitarios, especialización, formación y tal, yo sí creo que la educación es básica. En este tema y en todos los temas, porque al final las cosas se solucionan. Y la sociedad avanza con educación. Nos guste o no nos guste. Lo que pasa que es una inversión a muy largo plazo y siempre muy controvertida, evidentemente. Pero yo creo que en general en este tema y en cualquiera, talleres de temática sexoafectiva, que hace falta absolutamente a todos los niños y que se cree el debate, me parece importantísimo, ¿no? Es decir, hay que crear debate, hay que confrontar para poder avanzar. Ademais, seguramente vos saberedes máis desto que a mí, por exemplo, avanzamos ou retrocedemos aí? Porque dá a sensación de que retrocedemos. En cierto sentido, da la impresión de que retrocedemos, sobre todo en cuanto a machismo. O sea, es brutal. Nas estadísticas, parece que as novas xeracións. Sí, no, es que te paras a observar a los chavales en la calle, o sea, y ves cosas que dices tú: "¿Cómo puede estar pasando esto con chavales de 13, 14 años?" Que dices tú, es como si hubiéramos vuelto a las épocas antes de que yo naciera. O sea, estoy viendo cosas en chavales de 13 o 14 años que no había visto en mi juventud jamás y que es como estar viviendo en los 70. Creo que tamén unha cousa importante que se traballa pouco é que eu creo que as cousas que non se nomean, por exemplo, nos medios de comunicación, son cousas que non existen. E hai tendencia, e tamén nas aulas, a non formar na linguaxe inclusiva. Non é unha cousa difícil, ni sequera a nivel, porque sempre se di: "Bueno, pois os medios de comunicación non o usan porque por unha cuestión de espacio", non? É mentira, hai un montón de maneiras de usar linguaxe inclusiva que non perxudican en absoluto o espacio. Entón, eu creo que é un pouco unha cuestión de vontade, non? Entón, para facer visible determinadas cuestións hai que nomealas. Entón, eu creo que nas escolas tamén se traballa pouco niso, e, bueno, nas facultades de xornalismo xa non se traballa nada, directamente. Pero bueno, como o que comentabas ti, por exemplo, o tema dos talleres, é o que nos estamos atopando nos tamén, non? No Concello, que ten que ver con isto que falabas agora. É que, bueno, existe ese modelo de pensar que solo a partir da adolescencia empezas a ter prexuicios de este tipo, non? Que cando eres pequeno non te enteras, pero claro, ti vas reproducindo, non? E hai esa barreira de antes do instituto, como non se percibe o problema, non andan a hostias polo patio todavía por cuestións de xénero, ou eso din, pois antes non se traballa, non? Que é unha das cousas que, bueno, que nos cuestionábamos, é como se non empezamos desde máis abaixo, cando cheguen ao instituto e xa teñen as hormonas revolucionadas, xa teñen formada, non? Unha cuestión. E despois está o tema tamén, que teño a dúbida, porque comentaches ti, Sonia, o tema dos talleres, non? A min, por exemplo, a nivel municipal, o feito de ter que ofrecer todo o que non ofrece o ensino público e o que non entra dentro do currículo escolar, se fai en base a talleres e se convirten os talleres en "¿Y tú de qué vienes a dar la charla hoy?" Non? E é como mandas al poli a seguridade vial, a outra violencia de xénero, a outra non sei que, pero unha que o perciben como que está fora do necesario, que é unha hora como libre de, no? Como cando nos a miña época tiñamos ética e era como non había nada, no? E claro, se non está incorporado dentro do currículum escolar, realmente non sei hasta Non está que modo, bueno, normalizado. ten certa efectividade, porque efectivamente ti cando vas a dar un taller, e vos sabedes, sales e algo vas sacando, non? E algo vai calando. Pero realmente eu creo que falta introducilo máis como, non? Bueno, eso está clarísimo. Lo ideal sería que estuviera introducido en el currículum. Y además con los talleres yo también soy muy crítica, porque nosotros llevamos muchos años dando talleres Hemos y bombardeado esos sabiendo institutos. Que son absolutamente ineficaces. Totalmente. Absolutamente ineficaces. Primero, por lo que tú dices, es una hora libre. Segundo, son talleres que vas, o sea, ves una hora cada clase, es absolutamente imposible. Si lo que estamos, porque yo ya de lo que hablo ya no es, o sea, yo hablo ya de trabajar afectividad, y eso se puede hacer desde que tienes 3 años. Ya no sexualidad, que eso ya llegará, claro, cada edad hay que, por supuesto, ¿no? Pero afectividad, ¿no? Y sí es cierto que yo en general en la juventud veo un retraso, a mí me mete miedo, cosas que a mí no me pasaron, ¿eh? Y yo nací en el 71. Y a mí nadie me controló como se están controlando los chavales entre ellos hoy en día. Sí, es Los brutal, oigo hablar es brutal. y a mí me meten miedo. Así todo como muy latinoamericano, ¿no? Muy novela venezolana, de celos. Y lo peor en control. ese sentido es que las chicas son totalmente pasivas en ese sentido. O sea, respecto al control de sus parejas o tal, lo ven No, como no, yo algo creo normal. que son absolutamente activas, controlan. Ah. Ellas el doble a los hombres. Ahora, el problema es que han asumido, es que el problema es, bueno, desde mi punto de vista, ¿eh?, que se han contagiado. Que se han contagiado. O sea, yo todas las niñas que conozco de esa, bueno, todas no, gracias a Dios, pero una inmensa mayoría, los sobrinos y hijos y tal, de esas edades que tengo, son ellas, o sea, se controlan mutuamente. No es que a ellas les parezca mal que el controlen el móvil, es que son las primeras en controlar el móvil. Cuando llegues a casa después de dejarme, me mandas una foto en tu habitación con la fecha y ellas se lo exigen a ellos. Es decir, que ya no es que no se rebelen contra ese control, Es que encima lo asumen y lo reproducen, que ya me parece el colmo. El colmo, ¿no? Porque entonces ya tenemos a las dos partes absolutamente infectadas de este tipo de pensamientos, ¿no? Entonces, o sea, es que creo que el problema se ha duplicado, desde, por lo menos lo que yo percibo, que por otro lado también es cierto que luego en el día a día yo también percibo cierta normalidad. Yo no acabo de ver nunca una coherencia, me pasa en el tema del SIDA también, ¿eh? Mucha discriminación y tal, y luego en el día a día muchas veces no pasa nada. O sea, a mí me ha coincidido en el colegio, pues eso, niña con dos madres o tal, pero ni los padres, ni el centro, pero es que nadie se cuestiona nada, lo hablan con absoluta normalidad. A mí me dio una oportunidad maravillosa para explicarle a mi hijo que no hace falta tener un papá para tener hijos. Y claro, por supuesto los niños lo asimilan. Quiero decir, si nosotros le damos es con normalidad, ellos lo van a vivir con normalidad y las siguientes generaciones. Totalmente, eso está Es que más lo que importante es la demostrado. Entonces, en el tema de los talleres, que yo me fui a los Cerros de Úbeda, como es habitual en mí, sí creo que son efectivos. O sea, sí creo que tendría que estar incluido en el currículum, no está, perfecto, no lo podemos, no, nos excede de competencias, vamos a complementar. Pero creo que cómo estamos complementando es donde está el debate. Es decir, yo creo que los talleres tienen que tener una duración en el tiempo, a lo mejor hay que trabajar pues todo el año con un curso, ¿vale? Creo que tienen que tener un contenido absolutamente distinto. O sea, nosotros no podemos ir a los chavales, yo lo hablo siempre con el SIDA, ¿no? Nosotros damos una charla de SIDA, claro, tienes una hora, y al final estás hablando de SIDA, de gonorrea, de sífilis, de no sé qué, tienes que ponerte el preservativo, que es un coñazo, es un preservativo, hay que ponérselo. Es decir, al final estás hablando de todo lo malo del sexo, de todo lo malo. Con lo cual, si tienes un chaval que les gusta el riesgo, pasa ampliamente. Completamente. Y si tienes un chaval que le dé mucho miedo el riesgo, pues es que lo estás castrando. Es que a mí no me toca nadie en la vida porque me vas a pasar de todo. Con lo cual creo que estamos, en cualquier caso, dando una educación muy equivocada, ¿no? Entonces creo que hay que dar la educación desde un punto de vista positivo, desde un punto de vista de normalización, ¿no? Dejar de hablar de miedos, de riesgos, de peligros. Claro, si tienes una hora, tú les tienes que explicar los riesgos porque es a lo que vas. Entonces yo creo que lo que sí tenemos que debatir es qué contenidos y qué periodicidad y qué tipo de comunicación vamos a tener con esos menores, que eso creo que sí que es lo difícil, formar a comunicadores específicos que no solamente tengan los conocimientos teóricos, sino que tengan la facilidad de empatizar con esos chavales, ¿no? Y que no vengan como que bien es una hora libre. Jo, pues qué bien, ¿no? Me lo paso bien, hablamos todos, creamos. Y además en ese ambiente es súper fácil que sí empiezan a emerger, porque estás dando un ambiente de normalidad, aunque sea en esas horas, para que la gente pueda emerger los problemas que puedan tener, ¿no? Entonces yo creo que es cambiar absolutamente la dinámica, la metodología de los talleres, pero como complemento, mientras no se introduzca, creo que es nuestra obligación. Tania, estás me dando ideas, que perico. ¿Eh? Tania, estás me dando ideas, que perico máis grande. Claro. A ver, que Tengo ese defecto, ¿eh? A cabra tira ao monte, entón eu como o rollo de comunicación rápida, porque vivimos agora mesmo nun entorno hipercomunicado, a rapazada aínda máis. Entón, hai un xeito moi eficaz de entrar desde o punto de vista pedagóxico, eso falaba con Mariló Candero, falando de novos alfabetismos e todo isto, é entrar pola vía de comunicación. Entón, eu teño un compañeiro de outro proxecto que non me haga caso, que estivo facendo unha unidade didáctica rapaces de instituto dende a radio, era: imos facer un obradoiro de radio, pero no obradoiro de radio que pasa? Que ti tes que encher de contidos. E con que contidos podes encher? Estás introducindo os contidos dende o lado da comunicación. Claro, os rapaces creen que están facendo comunicación, pero de paso están adquirindo coñecemento sobre outros contidos máis transversais e os asimilan dun xeito moito mellor e máis proactivo pola súa parte, teñen debate, diálogo, é un enfoque completamente distinto e que, claro, esta experiencia era unha experiencia piloto pero decían os profes habituais, decían: "Impresionante. Non o podo creer. Eu levo mallando neles X meses con estas cousas, non eran permeables a elas e de repente en 15 días superaron a expectativa, foron moito máis aló e ademais eles sós e con ganas de recibir aínda máis, non?" Eu penso que Dejan de ser pasivos y empiezan a ser activos. Ellos mismos buscarán la información, ellos mismos debaten, ellos mismos. Es decir, a la gente hai que darle. Claro, eu sempre digo o mesmo, cando falamos de educación e de formación, estamos no mundo da Play, no mundo das redes sociais e competimos. contra iso, para cando formamos a xente, porque as ferramentas son neutrais, se poden servir para o ben ou para o mal, ou non son neutrais, pero se non son neutrais, pero se poden usar Modulables. Claro, se poden usar en distintas direccións. De momento estamos utilizando na mala dirección. A cuestión é que, a ver, dende o punto de vista dunha administración autonómica, temos unha tele pública. Por Dios. Que yo no hablo nunca, la verdad. Temos unha tele pública, podemos facer, eu penso, un mellor uso. É que, de feito, bueno, todo o que falábamos agora deste retroceso e deste tal, eu creo que o que máis ten que ver dentro do proceso de socialización da rapazada e non só da rapazada, son os medios, e efectivamente se temos os medios en un sentido amplo, non? Esas posibilidades que teñen a día de hoxe, pois de as series que antes a nos non nos deixaban ver porque só tiñas a televisión para velas, pois agora as ves no móvil do veciño, no tal, entón, bueno, si temos a posibilidade a través dos medios de facer un uso dos medios pedagóxico en este sentido, non? A imaxe, pero simplemente o uso de diferentes imaxes da diversidade, non? Unha outra das ideas que intentamos levar a cabo co tema da transversalidade ten que ver con eso, non? Ti sacas un cartaz, eu que sei, da semana de mobilidade, pois na foto sácame outros tipos de modelo de familia, outros tipos de modelo de persoa, non? E de tal, e creo que a estos efectos no caso da Xunta, tendo en conta que temos medios de comunicación públicos, Telepública, unha radio pois que pública. aí habería que meterlle o meneo máis brutal, non? E que realmente aí donde hai unha posibilidade de complementar esos talleres que ao fin non porque donde perciben e aí temos mogollón de ferramentas, non? Para traballar. Bueno, e de feito, ni sequera son os medios públicos. Eu levo a comunicación ao Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia. E unha das nosas funcións desde comunicación é, bueno, facer un monitoreo dos medios de comunicación, non? Dos termos que usan e de todo iso. Chega cada cousa que ti non te podes explicar que sexa real. Quero dicir, outro día vía un titular dun medio, sempre lles mandamos unha carta, tanto eles como ao Colexio Oficial de Xornalistas, para que fagan unha rectificación. Habitualmente fan, ás veces non, pero habitualmente sí. Que, bueno, realmente tanto ten, porque sabes que van volver a publicar, pero polo menos é unha maneira de darles el toque de Está atención. Claro, e que a xente se dea conta tamén. Outro día había un titular que falaba por unha persoa que tiña unha discapacidade mental, chamáballe perturbado, ou unha cousa así que, Joder. que non viña en absoluto a conto. E precisamente falando destas cuestións, hai un par de meses, ou 3 meses, no Diario de Pontevedra publicaba unha columna de opinión absolutamente fora de punto, dicindo unhas animaladas sobre os homosexuais e sobre as prostitutas e sobre todo iso, que vale, é certo que é unha peza de opinión, pero eu entendo que un medio responsable tamén poner debe un de pouco ter de unha filtro. sección de opinión responsable, non? E se un medio, aínda que sexa privado, percibe subvencións públicas, como este caso, eu entendo que neste caso a Xunta de Galicia debe ter un control serio sobre isto, porque por moita pedagogía que se faga, se os roles que se transmiten aos máis pequenos, e tampouco, bueno, nin siquiera só aos máis pequenos, como dicías ti, son sempre os mesmos, por moita educación que deas é moi complicado avanzar. Que nos enfrentamos sempre aos estereotipos. O problema son os estereotipos que hai que cambialos, por iso é tan importante a visibilización nos medios, que quiten ese tipo de estereotipos, porque a veces tamén os medios parece que os buscan. Sinceramente, a veces parece mentira que diga isto, pero parece que os buscan, que van a buscar sustos, No, estereotipo. Y no es que lo parezca. No es que lo parezca. De hecho, mira, lo último que vi yo fue que una película que se va a rodar ahora, que no sé el argumento ni nada, pero la protagonista es una mujer trans. Y va a volver a ser interpretada por un hombre cis. Entonces, primero, bueno, eso se podría hacer mejor, peor. Vale, eso es un punto de discusión que no se tiene que discutir aquí. Pero una cosa que sí que me pareció mal es que un montón de actrices trans que se presentaron al casting no se las permitió acceder al papel alegando que no parecían lo suficientemente trans. Y eso es como, ¿qué me estás diciendo? O sea, desde mi punto de vista es una de las cosas más horribles que me podrían decir a mí como persona si digo yo: "No, mira, es que soy transexual". Además, yo que lo digo totalmente lleno de orgullo y lo llevo por bandera de ser transexual. A mí que alguien me diga: "Es que no pareces lo suficientemente trans", no hay forma de que yo me pueda tomar bien eso. Porque lo que se está diciendo es que no me parezco al modelo, al estereotipo que a mí me han vendido los medios y que dice que tú tienes que ser así, así, así o así. Y si no eres eso, algo estás haciendo mal. Y eso es una información totalmente equivocada que se está vendiendo por la tele cada dos por tres, pero cada dos por tres, en 20.000 programas, en callejeros cuando van a hablar de la transexualidad y siempre acaban metidos en la prostitución. Joder, o sea, desde los años 70 hasta ahora yo creo que el 90% de las veces que se habla de transexualidad en televisión no se separa de la prostitución. Y eso es algo Y es lo que sacan totalmente todo el rato en los medios, no sacan no quieren quitar ese estereotipo, parece que No, lo por supuesto. fortifican, que Yo no he visto en televisión nunca a una persona transexual de éxito. Sí, y Nunca las he hay, visto, y las hay. O sea, yo sé de alguna mujer trans que es directora de una gran empresa. O sea, está Carla Antonelli, la diputada del PSOE en Madrid, que es una tía a la que se le podrían hacer 20 documentales. O sea, hay mogollón de ejemplos positivos que se podrían sacar, pero a nadie le interesa sacarlos. Bueno, pero perdón. Non, tamén hai problemas de formación, decía, desde de comezar a educación dende idades moi tempranas, pero tamén non abandoala despois. Claro, No, xa por eso dicimos claro, que etapas non hai unha parte Tiene que haber una continuidad. Claro. Claro, non na parte de comunicación temos precisamente unha proposta que é en todo tipo de temas especialmente que afecten a colectivos discriminados ou minorizados de alguna maneira, pois facer un reforzo de formación entre o gremio da comunicación. É dicir, porque as aproximacións moitas veces son desde o descoñecemento. Sí, bueno. eu creo que moitas veces ni siquiera se fai por mal, faise por Non, tampouco vamos entrar Desconocimiento. nesa por falta de Sí, formación. sí. Claro, Non me A veces tamén por interese, a veces tamén por falta de interese Sí, por falta de interese, porque pero información creo que habrá tamén aí, moitas pero veces por falta de formación. Sí. Está el Porque claro a nós ejemplo. nas universidades, si despois ti te interesas a posteriori, sí, pero a nós non nos ensinan nada de eso. Nada. Claro, por eso Está el é ejemplo moi para ver la importante voluntad tamén. de lees un artículo que dices tú, bueno, y le mandas un email al responsable diciendo: "Oye, mira, que es una mujer transexual, no es un travesti, ni es un tal", y ahí, si ves que hacen la corrección o no, pues ya se ve un poco la intencionalidad. Sí, hablan, aparte se refieren a ella en plan con el género masculino en vez de con el género femenino, en plan se convirtió, como si vamos a ver, vamos a parar eso de Y se convirtió evolucionó. o cosas así, o una mujer trans es mujer siempre y punto, ¿sabes? No es, no, es que antes era un hombre y ahora es una mujer, no, o sea, siempre fue mujer, punto, tuviera el cuerpo que tuviera. Es que hay que quitar ese Uf, xa, o que estereotipo. pasa que, claro, o sea, iso é un traballo en identidades. Bueno, pois o que comentabas ti, non? Unha muller trans ten que ser hetero. Sí, por supuesto, pero ya Estamos por lo falando. menos irnos a lo básico de que una mujer trans soy yo, se le trata en femenino. Es algo tan sencillo como eso, que es que a mí personalmente me cae de cajón. O sea, yo creo que a una mujer, independientemente de que sea cis, trans, Trans. o fantasma o lo que sea, se la trata en femenino. Totalmente. Y a un tío trans, a un chico trans, se le trata en masculino. O sea, yo es que no veo dónde está la complicación. Yo, si voy a escribir un artículo sobre una película o sobre lo que sea, o tal, no veo a una mujer y me sale en hablarle en masculino, aunque sepa que tenga pene. O sea, es que no, Aí no entramos cae. no típico caso de nunca sabes quen te fai máis dano, non? Se os teus amigos coa mellor intención ou os teus inimigos coa peor, non? Falando de medios, non? Esos supostos medios que están ou o cine, non? Que moitas veces sales e eses que supostamente tratan ben as cuestións, pois a mí me pasaba con Meden, non? Que é un tipo que en principio me parecía que trataba ben a cuestión de xénero, pero xa como tes asumido eso, cada vez que mete a pata fai máis dano. Que si unha persoa te, non? Que ver aí el destape. Nos quedan 10 minutiños, entón un pouco, bueno, falamos das medidas do tema do ámbito sanitario, falamos de educación, falamos de comunicación, así por estos 10 minutos ver que nos queda ou se hai así algunha cousiña importante que nos quede que queremos tocar. Este día era moi importante porque estábamos falando antes, sobre todo tamén do tema de Latinoamérica. O que pasa aquí en España é que hai un problema, que non hai estadísticas, vale? Non hai estadísticas reais de o tema trans e demais. O que sí había, que saliu este día na roda de prensa que pusemos, que España era non, que Galicia era a terceira comunidade en delitos de odio. E mira onde estamos, non? Neste sentido. Bueno, a mí me gustaría moito o tema das estadísticas porque, por exemplo, en Latinoamérica é verdade que a media de vida dunha persona transexual son os 35 anos. Tela, 35 anos, que sería pronto, non? A mí me quedaría pouco de vida. Pero é importante tamén mirar tamén unha cousa. Ven o problema e intentan tamén, por exemplo, en Argentina desde 2012 teñen unha lei que dá ao colectivo transexual todo o que pedimos, sabes, aquí en España. E que desde o 2012 en Argentina o teñan e nos aquí en España, tan avanzados e tan, en teoría, europeizados que estamos neste sentido, non temos. O sea, parece que cando os pedimos, parece que estamos pedindo algo que non existe no mundo, non? Que é algo totalmente fora de alcance, como se, non sei, eso que non pode ser. Eso que non pode ser. Por iso tan importantes as estadísticas para demostrar certas cousas, porque, por exemplo, non hai unha estadística de persoas que se suicidan por identidade de xénero, non hai estadísticas dese porcentaxe de odio por identidade de xénero, neste sentido, entonces é importante, non, ese tema de estadísticas, por iso é tan importante ter centralizado ou ter un observatorio LGTBI de investigación e demais, para ter ese control de verdade e ver o problema e poder actuar sobre el, porque moitas veces é que non temos esas cifras para ver realmente onde está a maior parte do problema e poder atasalo o máis pronto posible, non? Que é a cuestión, non? Claro, pasa que cifras, se non tes antes asumido que existen delitos de odio, nin os motivos por que nunca van Nunca van. A día de hoxe nunca vas a facer unha lectura dun suicidio por unha cuestión É que moitas veces de xénero, porque non se identifica, non? E ese problema un pouco que temos coa introducción agora do manual de delitos de odio, como, hostia, primeiro hai que saber identificar. A min este día acusáronme de demagoga por dicir que morría xente, porque morre xente trans, por todo o que ten que sufrir, porque incluso moitas veces se ven obrigadas a suicidarse, que é o problema, sabes que, porque non hai xente, eu que digo moitas veces, hai moitas persoas trans que non poden luitar porque non son tan fortes mentalmente, porque hai persoas máis fortes mentalmente que outras, polo que sexa, entonces esas persoas son as que hai que apoiar moito máis e por iso hai que luitar por elas, porque lo mellor elas non poden luitar por si mesmas nese sentido. Entonces por iso é tan importante e por iso é tan importante remarcar que hai xente que morre, porque eu, como dicía, estamos xogando coa vida das persoas, e me dicía que eu era unha demagoga por falar deses temas, sabes, por botarlle, por dicir eso, non? Eu lle dicía, se quixera ser demagoga, por desgracia, podría selo moito máis, sobre todo co tema trans, porque además, eu como dicía, eu vivo, e non me vas a dicir a mí o que vivo todos os días, e o que vexo, e o que falo que as compañeras e compañeros do colectivo neste sentido, non? Entonces, é por iso. Y otra cosa que también hay que tener en cuenta en cuanto a eso es que hay que hacer bien las estadísticas, porque hace poco leí yo una que hablaba de el porcentaje de personas transexuales, el nivel de personas transexuales que tenían problemas mentales. Y, o sea, creaban esa inherencia de que los problemas mentales venían dados por el hecho de ser trans. Y no es así. Estamos falando de disforia xa como un requisito. Claro, sí, por supuesto, por supuesto. Pero quiero centrar la cosa en eso porque hay que hacer las cosas bien. No puedes decir que es que un montón de transexuales tienen problemas mentales y dejarlo ahí. Tendrás que decir de dónde vienen esos problemas mentales. Y esos problemas mentales, obviamente, vienen dados, pues, porque tu familia te rechaza desde el primer momento, porque tu entorno te rechaza, tus compañeros de clase te hacen bullying. Es que, o sea, por desgracia. Eu por eso que contas tería cuidado a hora de falar de estadísticas en sí, non? Unha estadística, ao fin e ao cabo, son números que se interpretan sempre Claro, pero eu me refiro. Non? Falamos máis igual de estudios que profundicen máis en causas, consecuencias, porque o tema de lanzar o tema de, bueno, entre outras cosas porque estadística en sí. Non, pero claro, eu englobaba todo nese sentido, Xa. todo o que estás falando e demais, nese sentido. Non, si, ademais para a acción dos poderes públicos, evidentemente, precisas son datos. Datos e análisis. Datos, un análisis de datos correcto, porque senón vas pilotando Bueno, a cegas por observatorio. sensacións. Eu creo que o tema do observatorio é unha medida bastante importante. Imprescindible. Sí, Eu es penso que imprescindible. tamén é importante unha das medidas que se recolle no programa, que é a territorialización, non? Ou sexa, mediante as deputacións chegar aos municipios, porque eu tamén penso que a xente igual de municipios máis rurais que pode obter máis difícil. Sí, nese sentido sí, porque o problema hoxe en día temos sorte que gracias a internet, pois, hai moita información nese sentido, e ha cambiado ese tema, como dicía Paris antes, que os pais apoyaran nese sentido os menores trans era moito máis complicado, sabes, era moito máis difícil encontrar a uns pais que de verdadamente axudaron os menores trans. Sin embargo, ahora, gracias á información, gracias que o mundo vai avanzando pouco a pouco, pois sí hai moitos pais, por exemplo, Cristina de Arelas, de menores trans, que sí están axudando a súa familia e axudando a outras familias tamén. Por eso, pero aínda sigue habendo moitos casos, que aínda falo con ela, moitísimos casos que parece mentira que aínda a día de hoxe. De que botan os fillos e as fillas da casa neste Yo sentido. creo que todas las personas trans conocemos o tenemos alguna Sí, totalmente. amistad trans que le ha pasado y seguro que todo el mundo conocemos. Ou moitas veces esas familias quedan apartadas do resto da súa familia sabes? Para proteger a esa para proteger persona, sí. E quedan a nai e incluso moitas veces ten que separarse do pai ca filla ou o fillo nese sentido ou quedan ese núcleo e despois os demais como que xa venos como aparte, non? Como Es un problema. Sí, es un problema. Son as ovellas negras, vamos a quitalas de aquí, non? Neste sentido, é o que non pode é que non pode ser. Porque non quita que non? Que se non temos que decirlo todo hoxe. De todas maneras, también hay que decir que en los últimos años, tanto Arelas como Crisalis, tal, las asociaciones de padres han hecho un trabajo O traballo do tema dos menores impresionante, e tal, é superimportante impresionante. Por lo que decíades, non? Por romper tamén o estereotipo Por supuesto. De falar sempre de transexualidade. Y porque tienen los padres que se encuentran con que su hijo es transexual y no saben absolutamente nada, ahora tienen sitios a donde ir, o sea, tienen a quien recurrir y demás. Eso es algo que hace 10 años o 5, creo. O sea, no sé el tiempo que llevan Arelas y Crisalis, pero era impensable y han hecho un trabajo de la leche. Algo para pechar? Bo, quería hacer un puntiño máis sobre solo unha cousa que me quedou dicir do tema de sanidade, que aquí en Galicia, para que o sepa xente, sabes, que a veces parece aquí os chicos trans, porque a veces parece que solo falamos das mulleres trans, pero os chicos trans hasta fai un mes tiñan todas as operacións paralizadas. Paralizadas. Porque iban a facer un protocolo, en ese protocolo solo iban a entrar menores trans nun momento. Que pasaba? Que como solo iban a entrar menores trans, a veces unha lei mal feita é peor que non ter unha lei. Entonces o que habían mandado orden é que parece mentira, é que todas as operacións de adultos foran paralizándose pouco a pouco. Neste sentido. Co cal, se hubiera salido ese protocolo como querían, si era un problema para a sociedade galega. Porque hubiera creado moito máis estigma, hubiera creado moito máis problemas. Sen embargo, tuvemos unha reunión, gracias a eso, desde este último mes, sí esas operacións desbloqueáronse e agora sí están operando os chicos trans para poder operarse. Se paralizaban solo as de chicos? Non entendí. Sí, a paralización de chicos trans porque as chicas non é como que non é que che paralicen, pero estás 10 anos e como lle pasou a máis dunha persoa, chega a hora de operar, che din: "Non, mira, xa eres maior, sabes, che quitamos da lista de espera". Sí, esa es otra. Que te ¿Sabes? tengan 10 Ya no años en lista de espera y que cuando te Y llega el después turno te te dicen: dicen: "Ah, no, no, es que ya eres muy vieja". Ya eres muy vieja, ya no te operamos. Eso ha pasado, o sea, no es verídico. No, es eso verídico. ha pasado. Y es Incluso le pasó a una chica de Barcelona, después de 6 años en lista de espera, la quitaron y le dijeron que no, que era demasiado mayor para operarla. Con lo cual, sin darle ninguna explicación más, y eso es lo que no podemos tolerar en ese sentido. Y yo creo que es también un poco de el sentirte bien contigo misma. Yo, si fuera un responsable, una responsable de sanidad, me gustaría poder decir que mi sistema sanitario es mejor que el privado. Xa. Yo estoy llevando Pero todo lo todo mío esto por non el estamos privado. falando nunha cuestión de calidade do sistema, nunha Sí, no, ideolóxica Sí. do que se quere dunha sociedade. Por que supuesto, non pero vamos, que yo yendo por lo privado, Xa. o sea, tengo un montón de ventajas en cuanto a tiempos, con respecto a mis compañeros. Y estamos hablando de tiempos no porque esté el sistema saturado, tal. No, No, no. estamos hablando de que Calidad. Sara, y dentro de lo que cabe, tiene suerte, va una vez al mes al psicólogo. Xa. Yo sé de gente que tiene que ir al psicólogo cada 4 o 6 meses y que el psicólogo le pide por lo menos cinco o seis citas antes de derivarle al endocrino. Entonces, para empezar a que te cuenten esos 2 años de hormonación, aún tienes que esperar 2 años para que te la den. Es una locura. Es horrible. Claro que a sanidade agora mesmo funciona baixo parámetros ideolóxicos, non? E non vou abrir melón, que temos que cortar, pero bueno, é o tema que está pasando cos abortos euxenésicos, non? Porque non hai unha calidade nos abortos? Pois porque o goberno do PP non quere que as mulleres decidamos sobre os nosos corpos e queren que paramos e que estemos na casa. Non é unha cuestión de mellorar un sistema sanitario asépticamente como unha calidade de sistema, é unha cuestión ideolóxica de que tipo de sociedade queren crear. Entón, bueno, pechamos, que si non. Pois nada, que a porta está aberta. Sí, que non Gracias. que quedan cousas por falar, pero. Entendemos que vai seguir a porta aberta. Sí. Sempre. Sí, no, esto no se soluciona en un desayuno. No. Ni en dos. Neste non arreglamos o mundo nun día. Bueno, moitas gracias a todos. A vosotros. A vosotros por invitarnos. Sí. Aplauso, algo.